Saudos, que tal como están? Xa coñecemos os proxectos nos que se investirán €1,5 millón de euros dos orzamentos participativos de 2018. Entre as propostas gañadoras cabe salientar a creación dun carril bici, a praia fluvial de Chaián, hortas urbanas en Santa Marta ou un festival no Parque do Auditorio. O domingo á medianoite rematou o proceso de votación dos orzamentos participativos de 2018. Rexistráronse máis de 2.000 votos, un 60% máis que no ano anterior. En total participaron 3.500 persoas, das que 1.800 o facían por primeira vez. En canto aos proxectos gañadores, a bici é a gran protagonista de moitas das propostas. O que contempla é un investimento que permita adaptar o tránsito urbano da cidade ao uso da bicicleta con diferentes medidas de fomento da cooperación entre todas as persoas usuarias das vías públicas, medidas como sinalética para a bicicleta, espazos habilitados para a bicicleta, aluguer de bicicleta, aparcadoiros de bicicletas, non? E outro proxecto gañador tamén no ámbito da cidade e tamén vinculado pois ao tránsito ciclista e a construción dun carril que permite o acceso á praia fluvial de Chaián. Por primeira vez incorporáronse propostas para as festas do Apóstolo cunha partida de 100.000 euros. Entre as actividades gañadoras está un festival no Parque do Auditorio. A primeira, a ampliación do horario do bus urbano ás noites das festas do Apóstolo, que permita pois que todos os veciños e veciñas de Santiago podan desfrutar das festas do Apóstolo sen ter que utilizar o coche privado ou o uso de taxis. Por outra banda, outra das propostas ganadoras é unha semana de cine clásico ao aire libre e, por último, un festival de música no Parque do Auditorio de Galicia. En total investiránse 1,5 millóns de euros nunha vintena de proxectos. De cara ao ano que ven, a vontade do Goberno é seguir incrementando a partida. Por certo, que xa comezaron as negociacións entre Goberno e oposición dos orzamentos de 2018. A de onte foi unha primeira toma de contacto na que se analizou con PSOE e BNG o cumprimento dos acordos das contas de 2017. Dende o PSOE aseguran estar abertos ao diálogo, mentres que Compostela Aberta confían en acadar consenso para boa parte dos proxectos. A rolda de contactos tivo un primeiro obxectivo que é poñer en común a situación dos acordos alcanzados nas contas do 2017. Non houbo acordos, non houbo propostas do Partido Popular que se incorporaran, non por falta de vontade do Concello, que se poderan incorporar nas contas porque non fixo achegas ás contas do 2017. Entonces non tiña sentido esa propia información das contas, non? E por outro lado, porque, o decía antes, a similitude programática é máis cercana ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego que o que é o Partido Popular, non? É unha realidade. E, ademais, tamén existe unha maioría pois na corporación de esquerdas e progresistas que creo que temos que dar tamén exemplo da nosa capacidade para chegar a acordos, non? No 2016, pois a receptividade de Compostela Aberta, pois ao sabedes, ao lembraredes, foi casi cero, porque de 30 propostas se aceptou unha e media. O ano pasado foi diferente. Teño que decir que das propostas presentadas polo Partido Socialista se aceptou o 100% das que fixemos. E, por outra banda, procuramos tamén que pasaran ao menos unha parte importante delas polo tamiz do pleno, polo tanto que foran propostas do PSDG presentadas, defendidas e aprobadas en pleno. E dito isto, que esa vai ser a nosa actitude como foi nos 2 anos anteriores, é dicir, moi propositiva pensando na cidade. Falaba Paco Reyes dos orzamentos nunha rolda de prensa na que cuestionou as políticas de xestión dos espazos públicos de Compostela Aberta e que o PSOE ven de recoller as queixas dos usuarios do Centro Sociocultural de Santa Marta que aseguran non poder utilizar a Sala Agustín Magán porque foi cedida a 3 compañías de teatro privadas. O PSOE levará ao pleno ordinario de outubro unha moción na que recolle as inquedanzas dos usuarios do Centro Sociocultural de Santa Marta. Segundo denuncian estes veciños, non teñen acceso á Sala Agustín Magán para as súas actividades por estar cedida a compañías de teatro. Non ven sentido a que non poida haber alo menos un uso compartido. De feito, eles non son exclusivistas. Esta asociación fala alo menos dun uso compartido, non? Con respecto a estas compañías privadas de teatro, non?
Do mesmo xeito que eles solicitaron a utilización dunha sala na Casa das Asociacións en Cornes e tamén lles foi denegada, dicindo que a Casa das Asociacións non estaba prevista a súa actividade para as actividades deste tipo. Na moción, os socialistas tamén demandarán a instalación dun parque biosaudable no barrio e o arranxo das beirarrúas que rodean o centro sociocultural. Novo acto vandálico esta noite contra un caixeiro automático na cidade tras os ataques ocorridos na noite do martes a outras entidades bancarias e a residencia do presidente da Xunta en Montepío. Segundo confirmou o alcalde, este último feito non produciu danos maiores e a policía está a investigar o ocorrido. Martiño Noriega facía estas declaracións na presentación do segundo encontro internacional de cadernos de viaxe Compostela Ilustrada que se celebrará do 9 ao 12 de novembro. Outro caixeiro automático, desta vez no cruce entre Rosalía de Castro e Romero Donallo, volveu ser obxeto dun acto vandálico nesta madrugada, sen que os feitos provocaran maiores danos. Como saberán, na noite do luns ao martes producíronse tamén desperfectos nun caixeiro na confluencia entre a Rosa e Santiago de Chile, que provocou o desaloxo de varios veciños. O alcalde condenou os disturbios que están sendo investigados. En principio, no día de onte, pensábase que polas grabacións era unha persoa que participara en todos os actos. Non hai constancia desta noite se a mesma persoa que o día anterior, cousa que me parecería casi osada. Como institución, evidentemente, o que nos toca é rexeitalos frontalmente e condenalos, non? E que non estamos a falar únicamente de mobiliario urbano, en este caso caixeiros de banco, non? No día anterior hubo que desaloxar a varios pisos, non? No caixeiro que se incendiou entre a Rúa da Rosa no cruce con Santiago de Chile. Ademais, o alcalde tamén confirmou hoxe que nos próximos días o Concello presentará a demanda xurídica para que a familia Franco devolva 2 estatuas do Mestre Mateo que son propiedade municipal. Todo isto na presentación do segundo encontro internacional de cadernos de viaxe Compostela Ilustrada, Os Camiños de Santiago, que se celebrará do 9 ao 12 de novembro baixo a dirección do recoñecido debuxante Miguel Anxo Prado. As xornadas pretenden, evidentemente, poñer a Santiago nun escaparate diferente ao que estamos afeitos a vela. Evidentemente, Santiago per se xa ten atractivos máis que abondos para merecer esa presencia, pero evidentemente todo o que sexa engadir elementos de atracción cara á cidade o que a cidade ofrece, pois non é desdeñable. As xornadas contarán con clases maxistrais con debuxantes de prestixio internacional, obradoiros, presentacións e exposicións. Compostela Ilustrada permite recrear a nosa cidade dunha maneira orixinal e diferente. Seguimos, o reitor da USC presidiu hoxe o acto protocolario de toma de posesión do decano de Xeografía e Historia, Francisco Durán, que xa viña dirixindo a facultade dende o pasado mes de decembro, cando foi elixido para ocupar o cargo. O Salón de Graos do Colexio de San Xerome acolleu hoxe a toma de posesión oficial do decano de Xeografía e Historia nun acto presidido polo reitor da USC, Juan Viaño. Francisco Durán Villa, que sucedeu no cargo o profesor Juan Monterroso, é docente da área de análise xeográfica regional. As súas principais liñas de investigación son a emigración, a demografía, a xeografía humana e os procesos asociados ao empobrecemento. Durán xa ocupou diversos cargos directivos no pasado, como a Secretaría de Facultade e o Vicerreitorado de Estudantes, Cultura e Formación Continua da USC. Completan o seu equipo pros vindeiros 4 anos as vicedecanas Begoña Fernández e Margarita Barral e Fernando Pérez como secretario. Non deixamos a universidade porque xa se pode visitar na igrexa da USC a exposición Camiños do Ferro e da Prata, que reúne imaxes únicas de Emilio Biel, un dos pioneiros da fototipia en Portugal. A mostra dá conta da importancia histórica que tivo para os lusos a construción da liña férrea do Douro e do Miño. A colección fotográfica que estes días se pode visitar na igrexa da universidade é unha mostra única. As imaxes de Emilio Biel, datadas en 1887, reflicten o papel que tivo o ferrocarril no desenvolvemento e o progreso económico de Portugal durante as últimas décadas do século XIX. A exposición inaugurada pola vicerreitora de Cultura da USC, o secretario xeral de Cultura e a concelleira de Turismo, leva por título Camiños do Ferro e a Prata, liñas do Douro e do Miño, e dá testemunha da construción de pontes, túneles, viaductos e estacións que se foron levantando nesta zona de Portugal.
o tempo que nos permite coñecer a etnografía, a arquitectura, a historia e as tradicións da rexión. A mostra poderá visitarse ata o 29 de novembro. O cantautor ferrolán Andrés Suárez está en Santiago e ven con novidades. É que estamos acostumados a falar con el da súa música, pero desta vez o que fai é contarnos as súas cancións a través dun libro. Nunca. Yo no quise escribir nunca un libro, sobre todo porque no me veía capacitado. Un buen amigo llamado Víctor Manuel San José, autor de unas mejores canciones, creo que de la historia de la música, que Solo pienso en ti, por ejemplo, y otras muchas, me pide que escriba el prólogo de su libro, de sus memorias, ¿no? Entonces yo nunca había escrito algo que no fuese una canción. Una canción, al fin y al cabo, es mucho más sencilla, tienes 3 minutos, 4, 5, lo que dure, 6 como mucho, ¿no? Excepto Extremoduro, que grabó una de 30, que se llama Pedra. Entonces, es mucho más sencillo, el libro es infinito. Y vi que podía escribir un prólogo, al menos era publicable, no sé si es bueno o malo. E despois disto chegou o seu libro. O cantautor ferrolán Andrés Suárez está en Santiago, desta vez non para falar dun novo disco, senón da súa primeira publicación escrita. Pero iso non significa que deixe de falar de música e que, en Más allá de mis canciones, describe cunha linguaxe poética 15 situacións da súa vida que no seu momento quedaron expresadas a través dunha canción. Traté de no sobrepasar la línea de determinadas intimidades y sobre todo ser lo más luminoso posible a la hora de describir mi mundo más allá del escenario. Es decir, yo jamás pensé que iba a hablar de mis padres como hablo, de mis hermanos, de Brais, Javi y Miguel, que son mis 3 amigos de la infancia. Imagínate cuando vieron su fotografía en el libro, no lo sabía nadie. Eso sí que me costó una bronca importante. Esta foi unha experiencia novidosa para Andrés Suárez, que se mostra moi satisfeito por contar o que non se atreveu a cantar. Muy extraño corregir el orden de las palabras, es algo que en una canción es raro que suceda porque buscas la rima, entonces persigues otras cosas. Situarlas en el lugar preciso, en el momento y el color y el dolor preciso en un folio en blanco, ¿no? Iso sí, recoñece que moitas historias vividas en Santiago quedan aínda no segredo. Santiago es mucho más de lo que canto, para mí es súper importante. E nunca se sabe se as coñeceremos, porque a Andrés gustoulle isto de escribir as intrahistorias das súas cancións. A inestabilidade continuará nos vindeiros días. Vémolo de seguido grazas a Meteo Galicia. Os xoves en Galicia agárdanse ceos cubertos con chuvias máis débiles pola mañá que aumentarán en intensidade pola tarde. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán do suroeste moderados en xeral. No venres teremos un día de ceos moi anubrados con apertura de claros no extremo norte. As chuvias terán un carácter débil e intermitente máis probables no sur e oeste. As temperaturas ascenderán sobre todo as mínimas e os ventos soprarán moderados do suroeste. O sábado agárdase un día de ceos alternando nubes e claros con chubascos intermitentes menos probables canto máis ao sueste de Galicia. As temperaturas sufrirán un moderado descenso e os ventos soprarán de compoñente oeste frouxos en xeral. O xoves en Santiago teremos chuvias débiles pola mañá que se farán máis fortes pola tarde. As temperaturas irán dos 12 aos 19 graus e os ventos soprarán de compoñente sur febles. Para o venres agárdase unha xornada con chuvias febles que serán máis intensas pola noite. As temperaturas sufrirán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán do sudoeste. No sábado as chuvias deixarán paso a chubascos e ceos con nubes e claros. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. Toca repasar algunhas actividades interesantes na nosa axenda cultural.
Temos outras propostas, desta vez deportivas, que achegarlles na nosa axenda de lecer. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada. Agora chega a entrevista do Preguntoiro con Silvia Castiñeiras, que hoxe recibe o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.